Hola, son Jesús Requena, Ela e Nuria, Ela e Yaiza. ¡Somos científicos! Neste laboratorio estudamos os prións. Os prións son axentes infecciosos que causan graves enfermidades. Seguídenos. Os prións se fixeron coñecidos durante a crise das vacas tolas, unha enfermidade priónica que afectou a centos de milleiros de animais en toda Europa. Pero estes prións tamén se transmitiron das vacas aos seres humanos, causando unha terrible enfermedade neurodexenerativa, a enfermedade de Creutzfeldt-Jakob variante que matou a 200 persoas. Non parecen demasiadas, pero realmente houbo pánico e non entendemos moi ben por que foron tan poucas, podían ter sido moitas máis. Actualmente existe preocupación por outra enfermidade priónica, a enfermidade do cervo zombi, que afecta a moitísimos animais en Norteamérica e que recentemente se descubriu en algúns poucos animais en Escandinavia. Sabemos que os prións da enfermidade do cervo zombi non afectan aos seres humanos, pero non sabemos que pasaría se se transmitisen a algunha especie intermedia, por exemplo, ovellas que comparten pastos cos cervos. Podería entón modificarse a enfermidade e ser transmisible aos seres humanos? Non o sabemos. Todas estas enfermidades infecciosas que son propias de animais e que dos animais se transmiten aos seres humanos se denominan zoonoses e constitúen, sen dúbida, o principal reto da saúde na actualidade e das últimas décadas para os seres humanos. Temos o mal das vacas tolas nos anos 80 e 90, anteriormente tuveramos o SIDA, que afectaba a monos, e dos monos pasou aos seres humanos, e posteriormente pois o Ebola e agora mesmo pois a COVID-19 transmitidas a través de morcegos. Todas estas enfermidades teñen unha cousa en común e é que están relacionadas co cambio climático e a sobreexplotación dos recursos da terra que está facendo que moitas especies saian dos seus hábitats naturais. Hai unha diferencia fundamental entre os virus e os prións. Os virus, que como vimos, pois causan o SIDA ou a COVID-19, teñen tanto proteína como ácidos nucleicos. No interior dos virus sempre hai un ácido nucleico que ten as instruccións para fabricar o resto do virus. En cambio, no caso dos prións, estes están únicamente constituídos por proteína. Por lo tanto, o reto inicial en investigación sobre prións era entender como se propagan os prións. O ácido nucleico, por exemplo, o ADN, ofrece unha explicación moi simple á propagación dos organismos que están baseados nel. Por exemplo, pues aquí temos as instruccións para fabricar un virus e estas instruccións se poden copiar facilmente dunha forma exquisitamente regulada, con un código moi estricto, e finalmente pois acabamos tendo instruccións para dous virus. Sin embargo, como dicía, os prións non conteñen ácidos nucleicos. Por lo tanto, é un enigma, ou era un enigma, saber como se propagan. Seguídeme. Para traballar con prións empregamos un laboratorio de bioseguridade. Agora xa estou lista para entrar. Aquí onde traballamos con prións. Estou preparando prións recombinantes.
resultados que obtuvemos ao longo de moitos anos e que continuamos a obter, elaboramos un modelo do prión que ademais nos permite entender como o prión pode actuar de molde de unha forma de pregamento normal desa proteína que temos todos no noso cerebro e así explicar como se propaga. Con estes resultados xa podemos comezar a desarrollar estrategias terapéuticas. Así é, xa temos algúns experimentos en marcha. Esperamos que vos teña gustado este vídeo e que vos animedes a ser científicos. Ata outra! Thank you.